E estou seguro que a Escola de Canteiros e este proxecto se vai a convertir nun referente nacional e internacional. Creo que é unha oportunidade histórica. Por eso, hoxe, en nome de todos os veciños e veciñas de Poio, quero darlles gracias, tanto a Diputación como a Xunta de Galicia, por este proxecto. É perfectamente posible o que a xente nos pide, que as administracións colaboremos para poder facer cousas en positivo e con moitísima efectividade. Os galegos e os pontevedreses deixamos pegada no mundo. E digo literalmente unha pegada física en pedra, pero tamén unha pegada simbólica. Unha pegada simbólica que é a do talento e a do prestixio dos máis de 1.500 alumnos que algún día cruzaron estas portas e que agora son embaixadores da súa popularidade polo mundo. E hoxe estamos aquí para cumprirnos con eles. Con este traspaso atendemos a unha reivindicación histórica do centro que, basicamente, desde a Diputación non podíamos facer outra cousa que cumprir, que era outorgar un título oficial á altura do nivel dos seus alumnos. O esforzo e o traballo dos que mantiveron aquí, a pesar de todas as dificultades, o pabellón ben altos, que conseguiron que se seguiran formando canteiros artísticos, pero agora hai que darlle un empuxón, non sei se definitivo, pero un empuxón moi importante. E iso, lóxicamente, pasa por integrarlo nesa revolución silenciosa da FP de Galicia pola que levamos traballando nestes últimos anos moi intensamente. Unha oportunidade de ouro para que a escola sexa aínda máis un referente na nosa comunidade, en Galicia, en España e tamén no estranxeiro. E, de feito, a provincia non perde, a Deputación non perde unha instalación. Aquí, o que gaña en moitos eixos. Gaña, porque así se vai a reforzar a oferta educativa, porque os alumnos van obter títulos oficiais e homologables. Gana, porque daremos cumprimento a respostas da demanda do persoal en sectores tan importantes para a provincia como é a construcción, a restauración e a rehabilitación. E gaña porque estou convencido de que vai ser unha magnífica ocasión para que se siga atraendo o mellor talento a estas instalacións.